A Xunta na súa aposta polo desenvolvemento sostible solicitará a Secretaría de Estado de Turismo que teña en conta o plan de sustentabilidade turística para o proxecto Ourense Termal na convocatoria dos plans de sostenibilidade turística en destino do presente ano. Van volver a convocar, según nos comentou nunha xuntanza que tivemos a semana pasada o Secretario de Estado de Turismo, novamente os plans de sustentabilidade na convocatoria do ano 2021 E o que queríamos, como decía antes, era confirmar o, o interese renovado, dende logo a Xunta de Galicia ten, en que eh, todo o que supón, todo o que contiña ese plan de Orense Termal eh, se poida volver a presentar eh, a esta convocatoria. Recordo que eran alrededor de 3 millóns de euros, nos cales a Xunta de Galicia aportaría un 45%, outro 45% o Goberno Central, a través da Secretaría de Estado de Turismo, eh, outro 10% restante a Diputación de Orense a través do Inorde. De aprobarse, sumaríanse os de Santiago de Compostela e da Ribeira Sacra, seleccionados no 2020. O turismo termal en Galicia é un dos recursos con máis potencialidade para a recuperación do sector logo dun ano marcado pola crise da pandemia. E estamos dun momento no que xunta e de deputación consideramos que urxe eh, facer ou darlle esa nova velocidade. O consenso é total, forma parte dunha estrategia que tamén a nivel estatal eh hai que contar coa coa opinión e coa colaboración do Goberno de España e entón nesa liña de cooperación, de colaboración entre administracións tendo como objetivo claro o relanzamento dun dos sectores clave para nós o eixo estratégico de desenvolvemento que é o termal, hai moitas provincias, todas elas teñen tesouros arquitectónicos, patrimoniais, gastronómicos, turísticos, pero ningunha outra co peso que ten esta provincia no ámbito termal, non só a nivel galego e a nivel nacional, sino mesmo tamén a nivel europeo. O proxecto desenvolvido pola Deputación Provincial é, ademais, unha oportunidade para xerar emprego na provincia, fixar poboación e frear a emigración. De aí que a Xunta aposte por presentalo de novo a convocatoria deste ano e que comprometa unha inversión de 1,3 millóns de euros, o 45% do orzamento total para o seu desenvolvemento nos vindeiros tres anos.